Os rapaces de Ámbar hoxe están de celebración. Esta mañá levouse a cabo a entrega de premios àqueles que participaron no proxecto Teatro. Un plan posto en marcha pola DGT para que dunha forma didáctica os rapaces lembren os hábitos e conductas seguras á hora de circular e camiñar pola estrada e polas rúas, ademais de crear conciencia social. Pois celebrouse neste curso académico, os resultados había tempo que se sabía, de feito tiveron a representación teatral, desprazouse xente da DST de Madrid para velos e poder valorar e graduar en que orde se iba a quedar finalmente, acadaron o terceiro premio. Na representación teatral desenvolveuse un xuízo no que os rapaces adoptaban distintos roles e poñían a escena situacións reais. Grazas a isto chegaron á conclusión de que todos os sinais son necesarios. Mari Carmen González, directora do Grupo de Teatro Artellar, explicou como foi a organización e montaxe do traballo. Eles, os propios actores, pois do que aprenderon mentre estaban traballando cas fichas, cos vídeos, con toda a información que recopilaban, pois o que foron aprendendo transmitirono despois nos guións. E despois outra terceira fase foi o montaxe de son. Fixemos, nesta obra colaborou a Escola Municipal de Música de Boiro, que nos axudou pois a montar, porque a obra inclúe partes de música e cancións, entonces eles axudaronos a montar esa música e cancións. Entonces foi unha obra, a verdad, moi entretenida. Houbo un premio en metálico para o centro de 1000 euros e agasallos para cada un dos rapaces.